As cámaras agrarias era xa unha estrutura que estaba creada no tempo que o franquismo tiña creado. O único objetivo que tiña esta estrutura é unha estrutura máis que nada de tipo político, a través da cal o franquismo controlaba pois os labregos, os distintos movimentos que podía haber no agro e todo isto. Entón, bueno, chegou un momento que o goberno español convocou eleccións, digamos, unha eleccións xa democráticas a estes organismos. Capeamos o temporal como poidemos e hai as eleccións a cámaras agrarias, moi ben. Somos hexemónicos porque realmente a dereita, o que non é o nacionalismo galego, a esquerda preséntase, non sacan apenas nada, os demais preséntanse como agrupacións independentes e nosotros realmente pasamos a dominar o que serían as cámaras agrarias. Despois un día fixemos unha reunión, quixemos facer unha especie de federación de cámaras agrarias de Galicia, pero as propias cámaras agrarias morreron polo seu propio peso, non? Como tal sindicato era a forza que máis representantes sacaran toda Galicia nestes organismos. Unha persona salientable ali, para todos nós, penso que foi o Paco de Bascós, que foi o presidente da Cámara Agraria de Monforte, que ao final ali ganáronse as eleccións a cámaras agrarias. É un home que nunca torceu o brazo, sempre foi fiel. E nós ali en Monforte, efectivamente, tuvemos tamén xente que pasou de comportarse como os máis radicais a pasarse directamente ao PP.